No momento de que tanto BNG como Partido Popular e Cidega nos sentemos a falar e busquemos solucións que nos leven a regenerar esa ilusión na ciudadanía, pero fundamentalmente que nos evite ter que perder 2 anos máis daqui ao 2011 en resolver os grandes proxectos que a estrada necesita. Son as verbas de José Manuel Reboredo, portavoz de Cidadáns de Galicia, que insta ao Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego a reunirse para reconducir o camiño da estrada. Saúdos e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión. Esta e outras noticias ya resumimos en titulares. Creemos que chegou o momento de que tanto BNG como Partido Popular e Cidega nos sentemos a falar e busquemos solucións que nos leven a regenerar esa ilusión na ciudadanía. E cal é a nosa posición? Cal é a posición de Cidega con respecto a cidade de Bertós? A que foi sempre apoio total e absoluto, apoio decidido e claro desde o seu inicio. Desde a Asociación pola Defensa do Val do Liñares queremos facer un chamamento público para facer un debate público en calquer medio de comunicación. A restauración certa da nosa historia feita a memoria activa e viva, máis que unha asignatura pendente, é un deber humano. Os nosos deben descansar de verdade en paz, e por agora iso non foi. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 1. Sistema multivibración. Estimula músculos atrofiados. Queima o exceso de calorías. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e Comarca.